E xa que nos imos achegando o 17 de maio e as letras galegas, outra das novidades que acaba de sair é este Intempestiva, unha biografía literaria de Xela Arias, que sae da man de Monse Pena Presas, que é unha doutora en filoloxía por aquí pola Universidade de Santiago, que traballa no Departamento de, de Didácticas Aplicadas, fai un percorrido, eu diría que un percorrido eh, non é como unha biografía das habituais, porque ao mesmo tempo vai, metendo incluso fragmentos tanto de palabras da propia Xela, que únicamente, por exemplo, traduzo o galego, porque neste caso na prensa da época pois, moitas veces salían en castelán e o único que fai ela é traducilo, digamos. Non? Pero unha biografía moi fácil de ler, entretida e que nos dá unha visión xeral da, da persoa que se dedican as letras este non? Xela Arias.